busques un motivo ni un porqué y las razones que te lleven a escoger que sean las de ayer. Abrázame. Con este tema, Miguel Martínez defenderá a España na 7ª edición do Festival Internacional Punta del Este que se celebrará no mes de novembro en Uruguai. A miña participación no 7º Festival Internacional da Canción de Punta del Este en Uruguai. Hai 2 meses presenteime a este festival, compuxe unha canción porque ten que ser inédita, e compuxe eu, letra e música, e teño que dicilo así, para a miña sorpresa, pois fun elexido para representar a España nesta edición. É a primeira vez que me presentaba, con o cual, doble motivo de satisfacción. Aparte, polo que estuve vendo, é un festival que podo decir que é moi distinto a todos os festivais que me presentei, porque vou a estar xunto con outros 20 artistas unha semana en Montevideo. Os días 22 e 23 de novembro terán lugar as semifinais e o día 24 será a gran final. Para Miguel participar nesta cita con 20 artistas a nivel internacional é todo un luxo. Unha cita a que chegaron 780 cancións, entre as que o seu Abrázame foi seleccionado. Numerosas empresas participan na colaboración e axuda a Miguel para formar parte deste festival. E o Concello tamén aporta o seu graniño de area para esta cita a nivel internacional que situará o Concello de Pollo e a Combarro no mapa. O Concello, evidente, non pode máis que colaborar con esta iniciativa porque creemos, primeiro, porque evidentemente é un veciño que xa ten demostrado en outros festivales a súa valía, o seu facer. Creo que a nosa aposta vai colaborar non só neste proxecto, senón tamén en outros proxectos anteriores para que un veciño de Pollo, como neste caso Miguel, que para vos e moita xente da que está aquí é totalmente conocido, e para nós como unha persona que na Casa Rosada aporta moitísimo para a actividade das que eles se fan, pois o noso maior deseo é que veña para cá sendo o número 1. A finais do mes de novembro coñeceremos se Miguel volve a Combarro sendo o número 1, pero como ben di Miguel, chegar á semifinal dun evento destas características é xa todo un premio e un luxo dentro da súa profesión. Tristes que no dejan de llorar y las estrellas a mi lado se enamoran de ti.